Ola a todos, benvidos á nosa sesión de Pilates número 10. A sesión número 10 é a última que temos neste bloque de clases, vale? Son bloques de 10 e imos parar nesta, vale? Que é cardiolates. É unha sesión cardio, os primeiros 30 minutos, e non imos necesitar esterilla. Necesitaremos unha silla, tende la man, para os exercicios que nos faga falta, vale? Nada, última clase, disfrutada, vale? Nada, preparámonos que vamos. Bueno, pois imos empezar co noso cardiolates. Si, esta é a nosa última sesión, a sesión número 10. Vale, imos dar un poquinho de vidilla, de cardio ao noso corpo, coller un pouco de calor. Entón, imos facer un pouco de mobilidade articular antes de empezar para quentar ben o corpo, as articulacións, vale? Aliñamos pés con pelvis, doblo rodillas, espalda recta. Veña, xa activo o meu abdomen desde o principio. Veña, movo os ombros, círculos. Eso, subo os brazos arriba, estiro o torso. Veña, como se quixera tocar o teito. Baixo, círculos. E cambio o sentido do círculo. Veña, movilizamos tobillos. E rodillas. Círculos a un lado e círculos a outro. Vale, subo. Veña, círculos na pelvis tamén. Quentando un poquinho toda a musculatura alrededor da pelvis. Vou a un lado e cambio. Vale, me quedo aí, estiro un poquinho lateral. Movilizo un pouco a cabeza, suave. O cuello e cambio. Vale, traio os pés outra vez aliñados ca pelvis, doblo rodillas. Inhalo, abro o peito, miro adiante, aquí un poquinho a espalda. Exhalando, veña redondeo, miro o ombligo, contraio o abdomen. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Unha máis. Exhalo. Subo redondo. Eso. Moi ben. Eso, máis circuliños na pelvis. Veña, me quedo aquí. Posición paralela, ¿sí? Veña, doblo as rodillas. Estiro, arriba talóns, apreto. Sí, os muslos. Sí, a cara interna dos muslos. Vale, inhalo. Arriba os brazos. Exhalo, arriba talóns. Inhalo. Exhalo. Veña, ombligo atrás. Sí, temos unha silla hoxe para a clase, se nos costan moito os equilibrios, esta clase para todos, temos a nosa silla cerca para usala e aguantarnos. Sí? Me quedo. 5. Veña, activo cara interna dos muslos. 1. Baixo. Redondeo. Cabeza, deixo caer, vou baixando redondo, vértebra, vértebra. Doblo as rodillas, quedo aí colgando. Veña, movo un pouco a cabeza de un lado ao outro. Solto as cervicales, subo redondo. Moi ben. Imos deixar a silla cerquinha de nós. Vale? Abro os pés. Dedos dos pés hacia os lados, talóns xuntos, espalda recta. Veña, ombligo dentro. Se me necesito para equilibrio, me axudo. Ríe. Estiro, arriba talóns. ¿Sí? Doblo. Estiro, arriba talóns. Veña, forza neses pés, neses talóns. Eso, subo.
arriba, subo, arriba, arriba brazos, lados, arriba talones, doblo, arriba brazos, lados, arriba talones, unha máis, 1, 2, 3, 4, separo, abro pelvis, rodillas hacia os lados, e igual, doblo, estiro, arriba talones, doblo, estiro, arriba talones, doblo, arriba, sin que se vaya o codo hacia atrás, eso, unha máis, eso, doblo, balanceo, peso hacia un lado e outro, podo xuntar aquí os codos, manteño a espalda recta e estiro, vale, abro, e ya me quedo, estiro aí, outro lado, e subo, vale, traemos os pés outra vez, debaixo da pelvis, imos, sentadilla, sí, ahora nos falta a silla, entón, levo o co hacia atrás, e cuidado que sempre, que a rodilla non se me veña moito hacia diante, sempre me vexo os dedos dos pés, agarro o abdomen, si intento non arquear, sí, e vou, 20, 2, 3, exhalo cando empujo arriba, e as mans tamén empujo un poquinho hacia atrás, son 20, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, me quedo aí, palmas das mans se miran entre sí, chequeo que me vexa todavía os dedos dos pés, ombligo dentro, pulsillos, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son 10, 8, 9, 10, subo, vale, separo un poquinho as pernas, vamos con este crunch, con esta contracción lateral, imos a ir, doblo rodilla, empujo, sí, e vou ao codo contrario, 1, 2, son 10 cada lado, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cambio de lado, ¿sí? Doblo, empujo, que apenas que doblo, ¿sí? Pongo, 1, 2, 3, 4, venga, vamos, 5, 6, 7, seguimos teniendo calor, 8, 9, 10, camino, marcha, 20 segundos, más o menos, no me paro, descansamos activamente, ¿sí? Sin parar, más o menos sobre los 20 segundos de descanso activo. ¿Listos? Venga, ponemos los brazos enfrente de nos, sin doblar la espalda, completamente recta, arriba rodillas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, subo los brazos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sigo, brazos enfrente. 1, 2, repetimos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, con brazos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, descanso activo. Camino. ¿Sí? Vale. Preparamos para o seguinte. Separo un poquinho as pernas, máis ancho que a pelvis, brazos arriba, e intento manter a espalda recta e vou talón a man contrario. 1, 2, 3, 4, intento
non doblar hacia adiante, espalda recta. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, camino. ¿Sí? Repetimos, o cruzado, mantalón, 20, abro, reparo, 5, 6, 7, vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 8, muy bien, vale, y vamos a poner, me pongo a poner de lado, si necesitamos aquí así ya, hacemos cerca así, vale, entonces, estiro los brazos arriba, sí, veia, busco una buena estabilidad, si no me corpo no centro de las dues pernas, levanto a rodilla, levanto a perna o a rodilla que teño atrás, soy desde aquí, 2, 3, añadimos con un poquillo de diagonal, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ¿sí? Necesito ayuda, me agarro aquí, 10, vale, 10, cambio de lado, venga, busco mi estabilidad, más arriba, 1, cambio de pernas, 2, 3, poco espalda hacia la diagonal, 6, 7, 8, 9, 10. Muy bien. En el camino. Estiro un poquito los brazos. Vale. Desde aquí. Igual si necesitamos, agarramos. Todo un paso atrás. Grande. Venga, ahora torso recto. ¿Sí? Agarro abdomen. Baixo a rodilla atrás. Subo los brazos. Y nada, baixo por los lados. Fago recto arriba. Medio círculo para besar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Cambio de lado. Igual, tiene que hacer que si necesitamos apoyo en la espalda recta o problemas con equilibrio. Vamos arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, con esfuerzos, 7, 8, 9, 10. Venga, camino. Vamos a coger ahora sillas si necesitamos. ¿Sí? Sí, busco un apoyo. Ahora, voy a cruzar perna derecha adiante. Sí, cruzo y tiro. Sí, cruzo, patada lateral. Cruzo, patada. ¿Sí? Necesito apoyarme unha silla, neste caso un pouco baixiña. Tede cuidado, se moi baixa, que a espalda está moi baixo, que nos vai facer inclinarnos hacia o lado. Se tedes unha curva de espalda alto, millor. Vale? Veña. Se estamos ben, sencilla. Estamos ben co equilibrio. 10 veces cada lado. Entón, cruzo, ¿sí? Lanzo. Cruzo, lanzo. Cruzo, lanzo. Intento manterme o máis estable posible. 5, 6, 7, cruzo. 8, 9, 10. Tamén aquí, a perna que abro, gira, ¿sí? Abro aquí desde o fémur. Sí, vai como o talón hacia adiante. Non vou de forma lateral, paralelo, porque non teño casi mobilidade en este sentido. Teño que abrir para poder subir un pouco máis. Entón, giro a perna hacia fora.
Sí, cambio de lado. Veña, estabilidade, se non me agarro a silla. Cruzo. Cruzo. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Veña, intento manterme o máis estable posible. Non é fácil. Intentámoslo. Vale, veña, camiñamos. Vale. Poñamos a silla. Veña, sentámonos, os seguimos cos pés lonxe. Si, sinto que a miña pelvis está encima dos talóns. Brazos ben estirados. Alargo toda a espalda. Manteño ombros lonxe das orellas, non me contraio arriba nos ombros. Si, ombligo atrás. Veña. Inhalo, miro adiante. Exhalo, contraio o abdomen, redondeo a espalda. Inhalo. Miro adiante, levanto os isquións hacia arriba, hacia o teito. Exhalo, contraio, redondeo. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Redondeo, espalda, contraio o abdomen. Podo usar as miñas mans para empujar un poquinho cas mans. Así e así. Inhalo, miro adiante. Arque un poquinho, ¿sí? Isquións arriba. Exhalo. Contraio. Inhalo. Exhalo. Vos máis. Exhalo. Unha máis. Me quedo aí, espalda larga, ombligo atrás. Deixo caer a miña man dereita hacia o pé esquerdo. E miro aquí, como se mirase dentro dunha ventana. Aquí. Uso a miña man un poquinho diante do pé se chego. Se non doblo as rodillas se non chego, ¿sí? Uso as llamas dos dedos para empujar un poquinho, facer unha rotación. En este caso hacia o lado esquerdo. Respiro. E volvo. Deixo caer. Man esquerda hacia o pé dereito, man contrario ao pé. Sí, intento chegar ao chan, se non doblo. Veña, uso para empujar un poquinho as llamas dos dedos. E fago unha rotación. Veña, quedo aí. Vale, e volvo. Vale. Subo, facendo unha ondinha. Arriba, camino. Vale. Movilizo hombros. Bueno, seguro que xa que estamos collendo un pouco de calor. Vale. Imos a abrir unha apertura grande. Veña, as rodillas empujan hacia os lados. Ou casi carmo hacia atrás, ¿sí? Veña, elevo o sacro hacia o chan, ¿sí? Veña, ¿sí? Arriba. Inhalo. E exhalo. Exhalo. Vale, nos imos quedar abaixo. Veña aquí. Ombros lonxe das orellas. Alargo ben os brazos. Veña, arriba talóns. 1, 2, son 10, 3, 4. Veña, para traballar ben a cara interna dos muslos. 6, 7, 8, 9, 10. Subo e baixo polo centro. Vale? Imos outra vez. Alargo. Levo as rodillas ben hacia os lados. Abro, abro, abro. Veña, pubis hacia o ombligo. Alargo o lumbar. Veña, talón, outros 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arriba. Vale, pés paralelos e estiramos aí. Doblo as rodillas se necesito. Deixo que se estire ben a espalda, toda a lumbar, cuello. Subo redondo. Movo. Hombros. Vale. Dende aquí. Igual volvo a abrir, mesma posición. Vou cambiar de peso, paso o peso ao lado. Intento despagar un poquinho a perna, volvo ao centro. ¿Sí? Empujo e separo, perdón. 2. Lanzo. 3. Lanzo. 4. Acordade que temos as sillas, xa necesitamos. 6. Lanzo. 7. Impulso, lanzo.
Vou cambiando de peso, ¿sí? 10. Estiro. Vale, doblo rodillas un poco, subo redondo, vértebra, vértebra. Vale, agarramos los respaldos, la silla, al camino hacia atrás, espalda recta, alargo brazos. Vamos a trabajar un poco aquí, glúteos, pernas, ¿sí? Venga, ombligo siempre dentro. Venga, alargo, una perna calquera. Sí, leñetito quedarme aí. E agora flexiono talón, e vou arriba, pulsos arriba. Son 10, 2, 3, intento que a perna se me quede paralela ao chan, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cambio. Veña, cambio de perna, talón, pulsillos hacia arriba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dou un paso adiante. A perna que teña, non importa. Sí, separa un pouco as pernas entre sí, o ancho da pelvis. Sí, veña, vou alongando o torso, baixo un pouquiño. Veña, anclo ben os talóns atrás. Veña, estiro aí a parte de atrás das pernas. Se podo soltar. Veña, me quedo aí. Vale, podo volver a agarrar a silla para volver e cambiar de lado. Veña, espalda larga, ombligo dentro, deixo que se estire toda a espalda, hombros, se vai ben, solto mans, sigo baixando un pouco. Esa. Agarro. Vale, e subo. Volvemos ao centro. Vale. Imos levantar os talóns. Si tamén. E se necesito apoio, teño a silla sempre aquí, sí? Vamos, arriba talóns. Veña, activo a cara interna dos muslos. Agarro o abdomen, está aquí o meu equilibrio. Veña, concéntrome. Vou baixando. Se non podo, silla, sí? Veña, levo o cu hacia atrás. Vou baixando onde poda. Onde poda, onde che, está ben. Veña, arriba. E subo con control. Vale, unha máis. Baixo, abdomen ben agarrado. Ups. Baixo. O equilibrio non sempre está. Ben, sí, vale. Vale. Saco das pernas. Vale. Volvemos. A mesma posición. Facemos como un ángulo de 90 grados con o noso corpo, sí? A pelvis está encima dos talóns. Veña, volvo a estirar unha perna calquera atrás. Alargo, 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 subo. Veña, manteño a pelvis paralela ao chan. Dende aquí, abro un poquinho a perna hacia un lado, intentando manter a máxima estabilidade da pelvis e do tronco, sí? 2, son 5, 3, 4, 5. Cambio de lado. 1, 2, non ten que ser grande, pode ser moi pequeno. 3, 4, 5. Vale, baixo. Veña, quedo aquí colgando. Ahora si doblo as rodillas, deixo, solto completamente o cuello, os ombros, agarro os codos. Veña, movo un pouco a cabeza. De lado a lado. Solto os brazos. Subo redondo. Vale. Bueno, pues estou segura de que collemos un poquinho de calor. Veña, se estamos terminando esta sección de pé. Xuntamos agora talóns. Sí? Temos a silla cerca. O mismo, arriba talóns. É como se fixemos co anterior. Baixo. Veña, aguantando ben o meu equilibrio. Cando doblo as rodillas, empujo ben as rodillas hacia os lados. Vou subir os brazos se podo. Inhalo. Exhalo, subo. Veña, levo os talóns rápido hacia o chan. Unha máis.
Ups. Muy bien. Vale, agarro una silla. O sea, necesito, ¿sí? A perna que está fora da silla, para a parte externa, ¿sí? Separo o brazo, vou a levantar o que poda, verdad? Volvo e a levo atrás. Baixo o tronco, faço como dunha peza, ¿sí? E subo. Dúas. Tres. Baixo como nun bloque. Tronco, perna. ¿Sí? Última. Vale. Cambio de lado. Veña, lanzo a perna adiante ou levanto con control tamén. Intento manter a espalda o máis recta posible. Ou atrás. Arriba. Dúas. Tres. Catro. Cinco. Muy bien. Estiro diante. Podo me agarrar. Se ven bien solto. Doblo rodillas. Solto cuello. Hombros. Subo redondo. Vértebra, vértebra. Vale. Vale. E aquí terminamos a nosa sesión de pé. De cardio de pé. Imos movernos. Vou poñer a miña esterilla e imos sentar no chan. Vale, pois todavía imos usar a silla, vale? Se estamos no chan para facer un pouquinho de tríceps. Entón, imos poñernos o borde da nosa silla. Rodillas dobladas e pés talóns debaixo das rodillas. Brazos ben pegados, ¿sí? Veña, e vou doblando os codos, empujo os codos hacia atrás, ¿sí? Inhalo, exhalo, arriba, ¿sí? Dúas, tres, 4, 5, quero traballar un pouquinho máis. Vou estirando unha perna a outra. 7, unha perna a outra. 8, 9, 10. Podo me quedar aquí ou sigo outras 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, queima, 10. Muy bien. Voy a apartar un poco así ya. Ya no lo vamos a necesitar. ¿Vale? Vale, y vamos a poner boca arriba. Trae las rodillas al peito. Vale, mans debaixo da nuca. E vamos facer unhas abdominales sencillas pero intensas. 20, se moito para mí, pois 10. Vale, inhalo aquí, exhalando, despego cabeza, costillas, e vou ter as rodillas hacia a miña frente, sen empujar o cuello, intentando manter espazo alrededor do cuello, ¿sí? Exhalo, inhalo, exhalo, 2, exhalo, 3, exhalo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Suficiente para mí, me quedo aquí. Poco más, ahí vamos, otras 10. 1. Se me quedó ahí, descanso, levanto rodillas hacia el peito. Masajeo un poco a espalda, ¿sí? Si seguimos por la quinta. 6, 7, 8, 9, 10. Vale, mantengo las rodillas aquí cerca del peito. Masajeo un poco lumbares. Vale, estiro una perna arriba. Veña, agárrome, despego a miña cabeza e as escápulas. Sí,
De momento simplemente vou estirar os brazos, sí, e redondear a espalda e vou subir agarrando a miña perna, sí, solo eso, para probar, vale, baixo, vértebra, vértebra, estiro a outra, agarro, despego cabeza, veña, ombros abaixo, ben abaixo, inda que sí que os estiro ben adiante, e me vou, a perna empuja de min, sí, espalda redonda, e aquí alargo, vale, baixo, estiro, cambio, agarro, despego cabeza, vou ca miña perna, arriba, alargo, sento-me ben nos isquións, sí, baixo, estiro a outra, agarro, vale, despego cabeza, costillas, vou con ela, sí, e baixo, agarrándome as rodillas, esta versión máis sencilla, vale, un pouquinho máis, estiro, agarro, sí, subo, agora solto as mans, me quedo aquí, ombros abaixo, e vou baixando vértebra a vértebra, e vou levando os brazos hacia atrás, e a perna vai baixando tamén gradual, a mesma vez, sí, cambio, subo, alargo, veña, solto, inhalo aquí, exhalo, baixo, vértebra a vértebra, veña, levo os brazos atrás, a perna tamén vai baixando a vez, vale, cambio, derecha, arriba, sento ben os isquións ao largo da espalda, sí, moito para as miñas lumbares, me quedo aquí, e baixo, agarrando as dúas rodillas, estou ben, estiro, baixo, vértebra, vértebra, brazos de perna a vez, vale, unha máis, as dúas, inhalo, exhalo, vale, trae as dúas rodillas ao peito, imos arriba, ben, equilibrio, ombligo dentro, arriba os brazos, me quedo, 5, 4, 3, 2, 1, e baixo. Imos mirar o seguinte, imos a rodar, non sei por que me cambiei de lado, pero bueno, sí, imos a rodar como pelotas, para iso, control abdomen, redondeo ben a espalda, veña, deixo caer hacia atrás, vale, agarro, senón, as miñas pernas por onde me sexa máis cómodo, vale, podo ter as mans debaixo, detrás das rodillas, perdón, ou hacia os meus tobillos, manteño a contracción abdominal, vale, a versión máis sencilla é aquí, quizás isto é imposible, entón vou me manter no chan, simplemente, pues, masajeando a miña espalda, ou intento un pouquinho, agarrando as miñas rodillas, pero que podo separar, cuidado, nunca sinto presión no cuello, sí, vale, versión máis sencilla, imos a versión un pouquinho máis avanzada, vale, vou ir aquí, redondeo, agora vou por a miña perna, bueno, á esquerda, doblada, verdad, e vou, como se me quixera levantar, ou intento levantarme, ou atrás, rodamos, e cambio de lado, mira, poño a dereita, poño a tibia, verdad, teño que levar o peso adiante, a tibia, e me sento, redondeo, e cambio, sí, me sento, e cambio, non vos preocupedes dos brazos, vale, podo traerlos aquí, pero despois vai axudar moito se os estiro adiante, sí, sobre todo nestas primeiras veces, estamos novo para nós, porque levame un pouquinho de peso hacia adiante e me vai axudar, verdad? Eso, inhalo arriba, eso, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, vale, moito, aquí, intento subir un pouquinho, vale, e sentamos as plantas dos pés, redondeo a espalda, relajo cuello, hombros, vale, imos con a nosa última serie, estamos casi terminando, venga, a cuadrupedia, mans debaixo dos ombros, rodillas debaixo de pelvis, veña, ombligo dentro, inhalo, aquí, exhalando, traigo a rodilla a miña frente, frente a rodilla, 10,
4, 5, contraigo, exhalo, 6, exhalo cuando traigo la rodilla hacia mí, 8, 9, 10, e cambio, imos, 1, rodilla frente, frente, rodilla, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, muy bien, vuelvo a cambiar, ahora vuelvo a ver la rodilla hacia el codo, ¿sí? Por la parte externa, vamos, 1, 2, intento mantener dentro de lo posible la columna estable, el abdomen siempre está agarrado, 5, son 10 también, 6, 7, abro pelvis, 8, 9, 10, y cambio, arriba, otras 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muy bien, separa las rodillas los bordes de esterilla, junto de los bordes de los pies. Estiro bien los brazos y los codos lo máximo posible. Eleva os isquios hacia os talóns, descanso. A frente no chan. Vale, imos ao noso último. Vamos a facer o túnel. ¿Sí? Un poquinho intenso para a zona lumbar. Problemas lumbares, tened moitísimo cuidado. Imos tratar, vou vos dar agora versión sencilla. Vale, entón, vou agachar, levando os isquións, o cu hacia os talóns, verdad? E agora o espacio entre as miñas mans, imagino que é un túnel, verdad? Entón, separo os codos hacia os lados e quero pasar polo túnel, levando o peito hacia o chan e arriba. Apreto os glúteos, vou atrás, redondeo a espalda, contraio. Sento hacia os talóns, miro ese túnel e vou meter dentro. Os codos van hacia fora, hacia os lados. Peito hacia o chan. Hai aquí un bon arqueamento arriba. Contraio glúteos e atrás. Vale, moito para as miñas lumbares. Un pouquinho simplemente balanceando. Ou, quizás, podo facer aquí o gato vaca. Vale? Se isto é moito para mí, podo usar tan sencillo para facer aquí un bo arqueamento e unha boa contracción, sí? Vale? Se vamos ben, seguimos. 3 máis. Vou atrás, vou doble. Inhalo arriba. Vou. Inhalo. Exhalo. Unha máis. Exhalo. Vale, me quedo aquí. Dedos dos pés. No chan. Despego rodillas. Veñas xusto as miñas mans. Traeos debaixo dos ombros. Despego as rodillas do chan. Respiro aquí, alargo lumbares. Veña, traballamos aquí o suelo pélvico. 5 ou 10 respiracións, o que podamos. Veña, alargo lumbar. Me quedo, respiro. Vale, baixo, descanso atrás. Vale, dende aquí, sen que se despegue a miña pelvis ou nalgas dos tobillos, se é posible, se non teño problemas nas rodillas. Por suposto, se as teño, non vou tanto atrás, me quedo aí arriba, así que a pelvis hacia arriba. Venga, estiro un pouco, alargo un pouco hacia o lado. E hacia o outro lado. Vale, sentámonos, subo os brazos, inhalo, exhalando, estiro hacia diante,
Veña. Doblo as rodillas, se non podo estirar ben. Está ben? Intento pegar o meu abdomen, os muslos. Relajo o cuello, ombros. Veña, manteño o ombligo dentro, sí, atrás. Se podo aquí vou estirando un pouquinho as rodillas. Se non, manteño as dobladas. Solto. Veña, balanceo aquí de lado a lado. Levo en pulsación unha perna e outra. Muevo cabeza, hombros e subo redondo. Podemos ver un pouco as muñecas, vale? E aquí vamos terminar a nosa sesión de hoxe. Si, un pilates máis cardio, vale para todos, temos opcións sencillas ou un poquinho máis avanzadas, vale, para quentar ben o corpo, para darlle un pouco de calor. Si, é cardio, tan importante para o noso corazón, si, para a nosa saúde. Entón, é a nosa última clase deste bloque de 10, vale, imos parar por unha tempada, quizás non sabemos todavía, tendes todas as clases aí, si, non son para facer unha vez, podense repetir e repetir calquera delas, porque a base de repeticións é como realmente aprendemos, verdad? Entonces aí están, para que volvades a elas cando necesitedes, vale? Nada, moitísimas gracias, que teñades un moi bo día. Adiós.